collín o móvil. Non ves que che controla o móvil? Que con quen vas, como vistes... Eres un exagerado. De todo o mundo, que non opines, que non fales. E sabes que iso non é de agora, é de sempre. Non exagero, iso é maltrato, é violencia. Agora vai ser todo violencia, todo é maltrato. El quéreme. Pero quérete mal, el cree que non o vas a deixar. Por iso te ningunea e te maltrata. E sabes, o vallao deixaras. El quéreme, e eu quero moito. Como vou a deixarlo? E se tanto te quere, porque non te trata con máis cariño, con amor, con respeto? Quéreme, el quéreme a súa maneira. Pero esa non é maneira, así non. Deixo, estou contigo.